Boa parte das actuacións e espectáculos programados para este Nadal desenvolveránse na carpa solidaria instalada na Praza de Galicia. O acceso a calquera deles realizarase mediante donativos de alimentos, roupa ou xoguetes que serán doados a Cáritas. Digamos que a entrada para calquer evento dos que vai haber posteriormente se é un donativo, pois ben sea de alimentos. Este ano queremos añadir, a parte de alimentos, xoguetes. É algo que nos piden tamén encarecidamente desde Cáritas, que fai moita falta, roupa de cama, mantas, sábanas, non teñen que ser novas, que estean usadas, pero que estean en bo estado. É necesario, como ben vemos hoxe, co frío que fai, pois nos dinden de Cáritas que necesitan moito esa doación. Unha das actividades principais será o Festival Solidario que terá lugar o 23 de decembro con actuacións de grupos da zona durante todo o día. Contará coa colaboración do grupo de voluntariado Turbina. Contaremos sobre todo este ano con grupos musicais, máis que nada, tanto locais como da zona do Barbanza. Teríamos a DJ Matre que abrindo a sesión infantil ao mediodía, ás 11:30. Seguiría The Crooners, un grupo emerxente deste ano que está sobre todo centrado na música clásica. E despois, nada, escolas de músicas, unha chocolatada, seguiríamos con Leite con Galletas, un grupo de Ribeira moi coñecido. Despois pecharíamos con De Cuncas e DJs e cabina móvil. Básicamente apostando polos grupos locais da zona, xa tamén non só local, a nivel comarcal tamén. E, sobre todo, repetiremos ca axuda e ca xestión do grupo Turbina, ese grupo de voluntariado creado fai uns aniños e que tanto axudou e colaborou nas actividades que realiza o Concello. A programación de Nadal completarase con actividades organizadas polas asociacións culturais do municipio, obradoiros de novas tecnoloxías, o mercado de Nadal e o percorrido das Raíñas Magas polas parroquias como anticipo da cabalgata de Reis.